Ben, imos dar comezo a esta sesión extraordinaria do Pleno da Corporación. É un único punto do orden do día, que é a resolución das alegacións e aprobación definitiva do orzamento, cadro persoal e do límite de gasto non financiero para o exercicio 2021. Lembramos que foi dictaminada na Comisión Informativa de Facenda o día 9 do 11. O Pleno, no seu momento, aprobar inicialmente o orzamento 2021, iniciándose a exposición pública o 7, con anuncio no boletín da provincia, e o prazo de exposición remataba o 29 do 11. O 28 do 10 registrouse un escrito de alegacións presentado pola Federación de Empregados Públicos de Unión Sindical Obreira, USO, que posteriormente, intervención, emite un informe a esa alegación e conclúe nos seguintes términos que procedo a ler para, de alguma maneira, deixar zanxada esa cuestión, que procede a inadmisión polo Pleno da alegación presentada por non axustarse a ningún dos supostos de alegación previstos no artigo 170.2 do TRLFL e a aprobación definitiva do orzamento de 2021 nos mesmos termos que a aprobación inicial. Por lo tanto, para esta sesión, a proposta primeira é a inadmisión da alegación presentada por USO, por non axustarse, tal como acaba de sinalarse no parágrafo anterior por parte de intervención, aos motivos da alegacións que están taxados no tratado do texto refundido da Lei de Facendas Locais. Por lo tanto, o segundo punto sería a aprobación definitiva do orzamento para o exercicio 2021. E esta é a proposta que se trae ao pleno do extraordinario. Entón, ten a palabra o voceiro de Rianxo en Común. Gracias. Nós tamén estamos de acordo ca inadmisión e, seguindo o criterio da interventora, tamén o noso voto será favorable. Nós tamén vamos a aprobar a proposta. Nos apoyamos a proposta que trae intervención, como xa se expuso na Comisión de Facenda. Procedemos logo a votación. Votos en contra, abstencións, votos a favor. Queda aprobado por unanimidade e damos por rematada esta sesión plenaria. Cando son as 19:17.